Un verán máis, a bandeira azul loce no Club Náutico Boiro Marina de Cabo de Cruz como distintivo da excelencia dos seus servizos, pero tamén como garante da accesibilidade das súas instalacións e a sustentabilidade con respecto á xestión ambiental. É un recoñecemento á calidade dos servizos que se están a prestar nestas instalacións e para iso hai que facer un esforzo moi importante, unha constancia de ano tras ano, de facer inversións e de pensar tamén en aquelas persoas, en aqueles clientes, nos seus usuarios, non? Pero a bandeira azul tamén é un recoñecemento á sostenibilidade. Agora búscase que todos aqueles elementos, como poden ser as praias, como son as sendas azuis ou como son os portos ou as instalacións que teñen estas bandeiras, que sexan tamén sostenibles e tamén, o que é moi importante, que sexan accesibles. Na súa aposta pola mellora constante, o Náutico Crucense dará o salto definitivo coa construción da súa nova sede, que se iniciará nas próximas semanas. O seguinte paso é facer unha sede social que este en consonancia cas instalacións marinas. Para iso vamos a contar con fondos propios, con unha pequena axuda desde Turismo de Galicia, desde a Xunta, con unha pequena axuda desde o Concello de Boiro e tamén con unha pequena axuda da Diputación. Entre os tres entes e o propio club vamos a afrontar un edificio que será, eu creo que un referente da náutica, xa non a nivel local nin da Ría de Arousa, senón a nivel gallego. Trátase dun proxecto ambicioso que busca seguir a impulsar o turismo náutico como un dos principais atractivos non só de Boiro, senón de toda a comarca. Pois vai a ter un elemento diferenciador, como vai ser as novas instalacións, o novo edificio, que prontamente, en un par de semanas, empezarán xa as obras, non? Dende aquí darlle os parabéns aos socios e ao Club Náutico, a súa directiva e o seu presidente polo traballo que están realizando, porque ao final ese traballo que están realizando tamén redunda no beneficio do Concello de Boiro, que trae turismo náutico ao noso Concello,